Anunciantes, axencias e medios, traballamos para que a publicidade sexa veraz, legal, honesta e leal. Porque a publicidade impórtanos a moitos. Autocontrol. Traballamos por unha publicidade responsable. O matrimonio séntalle moi ben a Amparo. Desde que casou, eu vexo-a máis tranquila, máis serena, máis calmada. Era pouco esfolalo. Algúna vez a túa moza falou tanto contigo? Non, a verdade é que non, Pois eu nunca vin a meu mozo tampouco tan falangueiro. A ver, Agustín, quen é a muller máis atractiva do mundo? Julia Otero. Vedes que vos dixe? Que lista es, Carlota. Non tanto como a miña Cheche, pero tes o teu aquesi. Para, como a miña Cheche é a Cheche de Luís, a miña é a miña Xa mota. non, Luís, corto contigo. Acabamos. Agustín, quero o divorcio. Para mí el coche es algo imprescindible en mi trabajo. Yo necesito sentirme tranquila ante cualquier imprevisto. Un consejo, no te preocupes si tienes el mejor seguro. Un gran servicio al mejor precio. Bienvenido a Allianz Auto. Si pudieras dar un consejo, ¿cuál sería? Consulta a tu agente Allianz y descubre las ventajas de estar bien asegurado. Allianz, contigo de la A a la Z. A publicidade, a quen lle importa? Os anuncios esquécense, fan rir, molestan, cántanse as súas cancións. En Autocontrol, anunciantes, axencias e medios, traballamos para que a publicidade sexa veraz, legal, honesta e leal. Porque a publicidade impórtanos a moitos. Autocontrol. Traballamos por unha publicidade responsable. Vai a Troula. Este domingo, nas súas pantallas, nas súas casas, o único programa onde pasalo ben é un auténtico xeito de vida. Hoxe á noite, na Televisión de Galicia. La primera. Nas Illas Cíes, en pleno Parque Nacional das Illas Atlánticas, os percebeiros de Cangas apañan percebe desde finais de maio ata despois do verán. É un dato obxectivo que nos últimos anos este percebe que se poxa na lonxa de Cangas foi o que veu acadando un prezo medio máis elevado de toda Galicia. Segue a ser dos produtos pesqueiros máis caros, pero poida que pola crise xa non se paga como se pagaba, e os profesionais buscan o xeito de adaptarse. O plan de explotación do percebe da Confraría de Cangas recoñécelles permiso para explotar este recurso específico a 33 embarcacións e 69 percebeiros. Operan en dúas grandes zonas, a Costa da Vela entre Punta Couso e Punta Sobrido e as Illas Cíes. Con independencia de que ás veces poidan acceder por terra a algunhas pedras na zona da Costa da Vela, aquí non hai percebeiros a pé. Son todos percebeiros desde embarcación. E nunca traballan nas dúas zonas ao mesmo tempo. Medio ano aquí na Costa da Vela no inverno e outro medio ano nas Cíes, máis no verano. Por que o fan así? Porque no inverno así é difícil ir. E aquí a Costa da Vela, pois vamos, aunque sea por terra e no coche, baixamos o monte, e sempre traballamos máis no inverno. Os propios profesionais teñen gran capacidade de decisión sobre como explotan o recurso, sempre dentro do que estableza o plan anual de explotación que ten que aprobar a Xunta. O procedimento é o mesmo en todos os casos. En octubre se reúnen conmigo para hacer el plan de explotación y en el plan de explotación vienen definidos los días que quieren trabajar
viene las épocas probables que quieren, en donde quieren trabajar y después ellos, este plan yo lo presento a la administración y la administración valora si lo puedo aprobar o no. Y después en enero, que es cuando sale en el DOGA publicado, pues ellos empiezan a trabajar eligiendo la zona, los kilos. O plan deste ano establece cupos diarios máximos de 5 kilos. Agás en épocas moi concretas, como o Nadal, nos que, por razóns comerciais, poden coller ata 7 kilos por percebeiro e día. Tamén fixa un máximo de 140 días de traballo desde o 1 de xaneiro ata o 31 de decembro. Pero polo visto ata agora, en 2013, vanlles sobrar bastantes. No mes de xaneiro traballaron 3 días, no de febreiro 11 e no de marzo 6. A finais dos 90, os percebeiros de Cangas adoitaban ir ao mar sobre 130 días ao ano. En 2012 foron 69. Dentro dos límites que fixa o plan, eles organízanse atendendo as condicións do clima, do estado do recurso e, por suposto, do mercado. Quienes deciden realmente la zona de trabajo son ellos, porque ellos son los que están en las piedras y conocen perfectamente si el percebe está bien o mal. Normalmente ellos eligen una zona de trabajo y en muchas ocasiones ven que hay cría. Entonces esa zona la acotan ellos, porque ellos tienen ya nombres a todas las piedras, entonces van acotando zonas más pequeñitas donde dicen aquí no se puede trabajar y tendremos que trabajar más adelante porque es pequeño todavía. Y después también en función de si les deja trabajar el mar o no, van al mar o no. Y además de esto, aparte, como es un plan que lo que le interesa es mantener un precio digno del producto, entonces si ellos están trabajando 3 días a la semana y ven que el tercer día bajó mucho el precio, deciden no ir al mar para evitar que el producto baje de precio. O prezo do percebe afectoulle directamente e de xeito paulatino a xeralización da crise económica. Está a pasar con todos os produtos marisqueiros tradicionalmente máis caros. Xa dixemos que a lonxa de Cangas ven acadando os prezos medios máis altos pro percebe de toda Galicia. Pero nesta gráfica podemos comprobar como evolucionou ao longo da última década. Vemos como baixa ano tras ano desde 2008 e como hai 10 anos, en 2003, xa se pagou máis de 20 euros por riba do que se pagou en 2012. Os primeiros percebes capturados este ano nas CIES pasaron a entre 40 e 80 euros. Se se mantivesen así todo o verán non estaría mal, pero eso non vai ser doado. Depende, pode ser mellor, home, ou pode ser mellor relativamente. Se non hai cartos, a xente non compra. E se o comprador que nos compra a nós non vende, non compra. Entendes? Ese é o problema. Para apañar percebes nas CIES non vale calquera. Pasa o mesmo noutros sitios. Acceder a algunhas pedras, moitas veces as mellores, require boa forma física, valor e, desde logo, coñecemento do medio no que un se move. É fundamental o traballo en equipo. A colaboración empeza no propio traslado desde o continente. Adoitan ir ás illas agrupados para non ter que desprazar tantas embarcacións. Esta mañá, Benito anda coa planadora levando xente dunhas pedras a outras. Pon, aforro e seguridade. É bo ter sempre unha embarcación preto mentre se traballa. E hai que traballar con xeito. Para conseguir que siga habendo percebes nas pedras, non se poden apañar de calquera maneira. O percebe ten un reclutamento sobre os propios individuos adultos, de maneira que unha roca que este totalmente pelada lle vai a costar moito volver a ter población de percebe. Poden pasar varios anos sin que se recupere a población de percebe. Sempre hai que deixar algo na pedra, algún percebe na pedra, para que o reclutamento vaya sobre eles e se regeneren as piñas. Eles o saben. O que pasa que ás veces, pois, cando hai pouca abundancia, pois terminan recollendo todo. Eu entendo que ese non é o caso
dos rochedos das Illas Cíes. No conxunto de Galicia a abundancia de percebe ten altibaixos e a parte da naturaleza tamén influe o xeito en que os profesionais xestionan a pesqueira. Básicamente están controladas polas condicións ambientais, por condicións de upwelling ou de afloramento e por condicións de oleaxe. Entonces, estes anos, despois de uns invernos bastante fortes, estes últimos invernos foron máis suaves e iso provoca diferencias na abundancia do percebe. As cofradías que teñen capacidade de xestión importante son capaces de adaptarse a esas fluctuacións. Cangas en concreto non é das que teñan máis dificultades para facelo, de maneira que as poblacións que están nas Illas Cíes, pois eu creo que están sendo xestionadas de unha maneira bastante aceitada. E aquí, como en Ons ou en Sálvora, hai que ter en conta que estamos nun parque natural. A pesca profesional ten que convivir coa especial protección ecolóxica da zona. Iso implica obrigas, pero ben visto tamén supón vantaxes. Hay que ser un parque nacional, el producto es de mayor calidad, siempre. De hecho, te lo dice todo el mundo, el percebe de las Cíes es mucho mejor y la navaja de las Cíes es mucho mejor. Es de mejor calidad que la de la que tenemos aquí. Entonces a ellos les interesa mantener ese recurso siempre. Por eso se rotan, hacen ese tipo de restricciones más cortas, prefieren no trabajar si la cosa no está bien. As actividades pesqueiras tradicionais deberían convivir perfectamente, porque os intereses do Parque Nacional é manter unha actividade extractiva controlada, unha actividade que non perxudique as poblacións que ali están asentadas. Coa xestión que se está levando por certas cofradías, hai total garantía de que non pode ir a sobrepesca, sino que se mantén as poblacións en condicións óptimas. A marea dá un par de horas para traballar. Nese tempo, cada quen ten que ter collido o seu tope. Agora mesmo nas Cíes andan con 3 kilos por percebeiro. Puxéronos así, reducidos, para, como vimos, tentar controlar un pouco o mercado. Xa o escollen bastante na propia pedra, pero antes de pesalo dáselle un repaso. Desfanse as piñas para que queden os percebes limpos. O inverno non axudou moito ao crecemento, pero, aínda así, o percebo que collen estes primeiros días é bo. Escuchando a ellos parece que está bien. Este año tardó en crecer y los resultados de estos días es que es un percebe de calidad lo que están cogiendo, lo que están trayendo. El precio, mira, la zona, por darte una referencia, las mejores zonas de percebe son La Goira en Cíes, en la zona de parques, y Las Osas en la Costa de la Vela. Este año fueron a La Goira, el precio máximo que hubo de esa zona de trabajo, que normalmente es mayor, es sobre 119. Y todo el percebe fue en los 90 a 100 euros. Está moi castigada a zona, moi castigada por un mal tiempo que hubo. Fai en mal tempo a... Sí, porque percebe que decidéis así, percebe de un ano para outro, a cría, o mar estampa e arranca e leva. Que é o que lle fai ben entón ao percebe? Que tempo fai bon para que o percebe se desarrolle? Pois o percebe desarrolla coa chuvia, co mar que non sea moi duro como é, porque o inverno ser un inverno moi duro estampa moito. Entón, colle o débil e levante. O que está na grecha, que está engrechado, ese aguanta máis o mar. Bajaredes derechos de imagen, non? Unha vez limpo de pedras e coas piñas separadas, a primeira pesaxe xa se realiza na propia zona de traballo. Un gardapesca da confraría encárgase de facer o control. Pesa os sacos e revisa as embarcacións para se asegurar de que ninguén leva percebe agochado. En Cangas din ter bastante controlado o furtivismo. O que padecen é todo exterior. Non o hai procedente do propio colectivo de profesionais, como pasa nalgúnha outra comarca. Noutras outras non sei, nós aquí vigilamos moito, e nós colaboramos cos
cos vigilantes, nós facemos turnos ao fin de semana, por a semana van eles, por exemplo, a tarde, se houber a maré, que xa non hai para empezar ben moi tarde, iría outro turno con eles, nós turnámonos, non andamos moito encima. Que tipo de xente é? É xente, eu que sei, como che vou decir, hai xente que hai ranas que son que teñen bons postos de traballo e que teñen traballo e máis van a funcionar, percebe? E pois hai xente que necesita para o seu consumo, hai xente, hai de toda clase. Hoxe o colectivo de percebeiros está moi profesionalizado, pero non sempre foi así. En Cangas o proceso empezou en 1991. Ata ese momento, ir ao Percebe era completamente libre. Empezouse, porque iba todo o mundo, todo o mundo iba a Percebe, iso custou moito regularizalo, facer entender a xente que agora que isto era un plan e que estaba regularizado, custou moito, sacar para adiante isto. Antes non se explotaba? Sí, pero era libre, vaca libre. Sempre houve Percebe en Cangas, non? Sí, pero libre, pero sempre a xente por libre, máis non había longa, non viña longa e nada. Xa se vendía directamente por aí, por os bares, por aí. Ese proceso que empezou en 1991 é o que levou a lonxa de Cangas a ser a de maiores prezos medios de Galicia en vendas de Percebe. Favorecen a calidade do produto, que se aprecia ben cando o clasifican nas mesas. E ademais da calidade, comparable á de outras comarcas percebeiras clásicas, tamén a favorece a proximidade de Vigo, a afluencia de compradores ás poxas e a xestión firme que fan os propios profesionais e que os leva, por exemplo, a suspender a extracción se non lle la pagan a un prezo razoable. Nas pesqueiras do Percebe, a ameixa fina ou o camarón, dos mariscos considerados de luxo, a crise económica causou unha gran caída das cotizacións. A agrupación de percebeiros de Cangas traballa para superar as dificultades. Vendo as que hai que pasar para llos quitar ao mar, ninguén poderá dicir que os percebes son caros. Tras 40 anos de existencia, a cooperativa de Abanqueiro, Ría de Arousa, logrou o selo MSC para 3 tipos de ameixas, babosa, fina e xaponesa, e para o seu berberecho. Ría de Arousa aproveita os 32.000 metros cadrados de autorización na ribeira de Abanqueiro para xestionar a extracción de ameixa e berberecho, este ano ausente pola martelia. Pero tamén trata de recuperar a ostra, hai anos moi presente nos bancos da zona. Estamos falando con 3 especies de ameixa, a ameixa babosa, a ameixa fina e a ameixa japonesa, no que ademais está o berberecho e a ostra. A ostra é un plan que temos neste momento de recuperación porque foi unha sobreexplotación que se fixo ao largo dos séculos. Aquí é un banco natural moi importante que, bueno, está sobreexplotado. A cooperativa traballa en equipo, en común, a procura do máximo rendemento marisqueiro, pero mantendo o recurso dun ano para outro. Porque o seu futuro basease na sostenibilidade de ameixas e berberechos. Unha explotación racional que seguen os 430 socios da cooperativa, que crearon nun edificio novo a lonxa para venda directa, o viveiro de crustáceos, a depuradora e un criadeiro de semente que serve tanto para a ostra como para o autoabastecemento de babosa, a ameixa máis habitual nos bancos naturais de Abanqueiro hai algún tempo. No ano anterior subastáronse na lonxa da cooperativa uns 17.000 kilos de ameixa grazas a unha xestión eficaz e a subdivisión en zonas de marisqueo. Tamén aquí a fina ten as súas zonas específicas. Zonas moi específicas, tes o bagaxe histórico que che di esta unha zona específica da ameixa fina. O que non pode é introducir outro tipo de especies, porque é un banco reproductivo natural. E faz rareo, faz traslados, faz limpezas específicas nesas zonas moi concretas. O que buscas é unha rentabilidade por metro cuadrado. Aquí traballase incluso a superficie non productiva. Unha cooperativa que dispón de pouco espazo de marisqueo
ten que buscarlles rendibilidade aos seus produtos. Neste senso, en Abanqueiro, pensaron en proporcionarlles ás ameixas e berberechos un selo de calidade. O mellor posicionado no mercado mundial é o MSC, certificación científica que asegura que unha pesquería é sostible se respeta o stock, se non agride o medio e se xestiona o recurso con visión de futuro. Despois de anos de preavaliación e de análises, chegou o momento do certificado internacional, que asegura que os 3 tipos de ameixa, a babosa, a fina e a xaponesa, bailo berberecho da cooperativa Ría de Arousa, son respetuosos co contorno. Nuestro estándar se basa en 3 principios. El primero es la salud del stock, es decir, la especie objetivo que se va a analizar. El segundo es el impacto en el ecosistema y el tercero es la gestión. Estos principios se dividen en 31 indicadores y son auditores independientes los que analizan si la pesquería cumple con cada uno de estos indicadores y tiene una puntuación suficiente para considerarse que pasa nuestro estándar. En España, o MSC comezou oficialmente no ano 2011. Pero Ría de Arousa levaba xa feitas varias xestións en Argentina e en Londres para lograr o certificado desde o ano 2007. Os de Abanqueiro son a terceira pesquería en lograr a certificación en España. Hai pouco, tamén os navalleiros de Bueu certificaron as navallas da Ría de Pontevedra co selo MSC. Un selo que abre un gran abano de posibilidades. O sello de MSC é unha etiqueta, unha ecoetiqueta a nivel mundial moi gratificada, entre que estáche reconocendo un produto dunha pesquería sostenible. Unha pesquería que estamos baixo uns rigores e temos que cumplilos, dai non podemos escaparnos. É un sello de alta calidad para nós. De feito, creo que desde o día 17 de maio que o temos nós, a máis os navalleiros de Bueu en España, en isto non o hai. Estamos a falar das únicas ameixas e berberechos certificados na Península Ibérica. Isto significa que se unha empresa transformadora, conserveira, por exemplo, quere enlatar bivalvos coa ecocertificación, terá que recorrer a cooperativa Ría de Arousa. No norte de Europa, en Gran Bretaña, en Estados Unidos ou en Australia, en máis de 80 países, este é o selo que garante a sostibilidade do recurso, porque non abonda con someterse a un control de 31 parámetros. Cada ano hai unha auditoría independente, de Bureau Veritas, neste caso, que confirma o cumprimento da norma. O premio é un maior valor engadido do produto certificado. Nuestra etiqueta, como funciona, es como un incentivo comercial. Nosotros damos a conocer al consumidor y a todas las empresas y a todo el sector que existe nuestra ecoetiqueta, y de esa manera que haya una demanda y que haga que aquellas pesquerías que están certificadas puedan encontrar un mayor valor comercial a su producto, ya sea una diferenciación, un mayor precio, asegurarse clientes, entrar en mercados nuevos. O sea, no siempre va a ser un precio más alto, pero sí un valor añadido que de alguna manera les va a permitir tener un mejor posicionamiento en los mercados. As grandes empresas de distribución e comercialización de produtos alimenticios están a introducir condicións de sostibilidade para os produtos gourmet e delicatese. Pero nos mercados internacionais ben pronto será obrigatorio inclusive para os produtos de consumo masivo. Bueno, MSC en España hai unha tendencia de mercado, unha política. Fora de España, o que é un modo de vida. A xente tende a buscar produtos neste momento que sean o máis ecolóxico posible, o sea, que a cadea de produción interfira o menos posible sobre eles. E a segunda política que está moi en crecemento é que as zonas de produción de produtos primarios que sean sostibles, que os métodos de produción que non interferan no que no futuro se podan seguir producindo especies autóctonas nesas zonas. Desde o salmón de Alaska ata a sardiña de Portugal, o selo MSC segue a espallarse. En Abanqueiro hai un traballo duro e continuo detrás do certificado. A cada volta, apañar e sementar, seleccionar e descartar, deixar zonas en explotar, mesmo limpar e traballar os fondos que non daban nada para que chegaran a ser productivos. O sargazo é unha cousa tamén que
témolo combinado de outra maneira, non? Sacámolo e despois os nosos mismos socios xa os levan para abonos para fingas. Non quedan no mar a dar malos olores ni nada. Non é un proxecto barato. Detrás da certificación, ademais do esforzo para cumprir en as condicións exixidas, está un desembolso económico importante. Os últimos 60.000 euros precisos para a confirmación chegaron dunha sociedade norteamericana que os entregou a fondo perdido, admirados polo aspecto artesanal do marisqueo da Banqueiro. En tempos de crise, cando as condicións de sostibilidade que se lle están a impoñer ás pesquerías van vir obrigadas pola Unión Europea, adiantarse ás normas implica gañar mercados. En Galicia hai outras moitas pesquerías artesanais ou mesmo industriais e tamén empresas transformadoras que poden apostar por un selo conservacionista. Está la Asociación Agarba de Bacalao del Mar de Barents, que está en evaluación desde hace unos meses, y también está Grupo Regal de merluza de pincho, que también lleva más de un año en el programa y esperamos que se puedan certificar pronto. Entonces en Galicia vemos un potencial enorme, no solo para pesquerías de marisco, también toda la flota que hay en Galicia, que es una potencia mundial. El mejillón, por ejemplo, sería un producto también muy interesante, que hay mucha demanda en el mercado de mejillón certificado. Algunhas conserveiras galegas reclaman fora das nosas fronteiras o que non atopan aquí, como é o distintivo MSC. Así, pode vender con garantías e con bo prezo nos mercados europeos exixentes. En Galicia, moitos produtores poden ocupar ese nicho aberto no mercado de xeito directo ou indirecto, porque o selo MSC tamén avalía producións que non son exclusivamente artesanais. Sucede co criadeiro de semente de ameixa e ostra da cooperativa Ría de Arousa, que se considera un proceso complementario para a obtención de individuos ecosostibles. Non hai manipulación das condicións naturais nas que se reproducen ameixas e ostras. No criadeiro desoban co cambio de temperatura e sepáranse os individuos por sexos. As larvas aliméntanse con microalgas e cando acadan unhas 800 micras xa poden ir á batea de engorde, onde se alimentan naturalmente antes de ser sementadas. Hai que agardar uns 2 anos e medio a que as ameixas logren o tamaño comercial, que na cooperativa Ría de Arousa adoita ser algo maior que a talla mínima. Pero unha vez lograda, a calidade do produto ábrese a todos os mercados. Na xornada de anuncio da certificación MSC, xornalistas de toda España puideron aprezar en Abanqueiro como se traballa tradicionalmente na cooperativa, cos rastros de varalonga a flote e cos sachos a pé. Así, poden dar fe dun traballo artesanal que preserva o medio, porque o futuro está na conservación e na xestión dos recursos. Para confirmar a calidade de berberechos e ameixas, o restaurante Chicolino de Boiro preparou diversos pratos de degustación, un xeito de demostrar que o sabor dos bivalvos é inigualable pola propia calidade da materia prima, pero que cunha presentación coidada mesmo parecen agradar máis ao padal. O chef Miguel Mosteiro preparou unha empanada de millo con berberechos, ameixas con produtos da horta, berberechos ao vapor de albariño, ameixas con sandía e amorodo, crema de chícharos con berberechos, berberechos con aguacate con cítricos e as tradicionais ameixas a mariñeira. Porque o fin último dun tratamento ecolóxico do mar estriba na obtención dos produtos frescos ou en conserva para o consumo humano. E se os galegos sabemos da calidade do noso mar, con preparacións novidosas como a que se realizou na cooperativa da Banqueiro, os visitantes e pronto os consumidores internacionais poderán entender que os berberechos e as ameixas da cooperativa non somente son naturais, senón que, preparadas e presentadas con agarimo e con esmero, son o mellor prato que se pode atopar por parte de calquera consumidor exixente.
¿Ve borroso? ¿Ve líneas torcidas? No espere a ver una mancha negra. Quizás esté sufriendo degeneración macular asociada a la edad. Si tiene más de 50 años y alguno de estos síntomas, acuda cuanto antes a un oftalmólogo experto en retina. Ponga a salvo su vista. Simon Life es diferente. La bebida de frutas sin gas, sin conservantes, con vitaminas y con más zumo. Pruébalo y notarás la diferencia. Simon Life. Bébete la vida. Ahora formato ahorro por €1,25 y 6 minis por solo €1. Grandes lugares. O teléfono ao médico, díxeme que tiña 16 de tensión. E a vin, freín un chorito e unha costilleta comí. E despois por min mirar a tensión e tiña adivinamento. Me agradecido a toda a xente que me deixou facer isto coas súas vidas, porque son as súas vidas, non é só o paisaxe, non? Hoxe á noite, na Televisión de Galicia. Porque por aquí hai moitos trasnos. Tienes las piernas rojísimas y llenas de pegotes de cera. Pues normal cuando te depilas, ¿no? Algunas marcas blancas pueden ser agresivas con tu piel, por eso yo solo te aconsejo BET. Con ingredientes que cuidan tu piel, un diseño innovador que al eliminar el vello en un solo movimiento minimiza rojeces y unas toallitas para un acabado perfecto. Tu piel se merece BET. Y ahora, nuevo lápiz facial con cera de alta precisión y crema de aloe vera. La belleza de tu mirada está en tus manos. Nuevo lápiz facial de BET. Vaya troula. Este domingo, nas súas pantallas, nas súas casas, o único programa onde pasalo ben é un auténtico xeito de vida. Hoxe á noite, na Televisión de Galicia. Me encanta la ropa blanca, pero cómo cuesta sacar las manchas. Y según la lavas, olvídate, el blanco se vuelve gris. Por eso empecé a usar lejía y cambié el gris por el amarillo, además de estropear la ropa. Hasta que probé Vanish White. Nuevo Vanish Crystal White. Sus agentes blanqueantes y el oxígeno activo eliminan las manchas y consiguen hasta 3 tonos más de blancura. Ahora, ni gris ni amarillo, blanco, como el primer día. Vanish, confía en el rosa y adiós manchas. Estar sentado mucho tiempo sin moverse puede ser el causante de muchos de nuestros malos hábitos. Pasar largas horas sentado frente al ordenador o tener que conducir largas distancias tampoco resulta muy cómodo. Todas estas cuestiones se deben a la falta de un cojín que le dé el apoyo adecuado. Le presentamos Comodín, el sistema de descanso que combina un relleno de gel específico con espuma para hacer más confortable cualquier clase de asiento. Ahora podrá estar sentado las horas que necesite y hacer su vida más fácil. Comodín ayuda a mejorar la postura incorporando una capa interior de un esponjoso gel recogido entre 2 capas de espuma de alta calidad. De esta forma el peso corporal se reparte uniformemente, reduciendo las zonas de presión en músculos y articulaciones y facilitando el trabajo a nuestro organismo. Todas sus sillas se convertirán en asientos confortables donde pasará sentado varias horas sin preocuparse de nada más. El sistema de descanso Comodín se adapta totalmente a su cuerpo, proporcionando así el apoyo perfecto para su espalda y permitiéndole disfrutar del mejor descanso cada vez que se sienta. Paso más horas sentado en este camión que en ningún otro sitio. Y termino la jornada agotado. Desde que uso Comodín. La diferencia es enorme. Mi espalda ha mejorado un montón. Gracias a su forma compacta se puede llevar a cualquier parte. Convierte las gradas del estadio en un cómodo sillón para animar a su equipo con más ganas. Utilícelo para sus muebles de exterior y no se preocupe porque la funda forrada se puede lavar fácilmente en la lavadora. Comodín me permite pasar muchas horas sentada relajadamente y ha mejorado mi espalda y la circulación de las piernas. Mis sillas son ahora mucho más cómodas. Mejore la postura de su espalda y facilite la circulación de sus piernas comprando ahora mismo su sistema de descanso Comodín. Otros cojines de gel se venden hasta por 100 euros, pero puede tener el sistema de descanso Comodín con espuma de alta calidad y gel específico por este increíble precio. El sistema de descanso Comodín solo está disponible a través de esta oferta exclusiva de EHS, así que no espere más. Llame al número de teléfono que aparece en pantalla y consiga ya su sistema de descanso Comodín. A publicidade, a quen lle importa? Os anuncios esquécense, fan rir, molestan, cántanse as súas cancións. En Autocontrol, anunciantes, axencias e medios, traballamos para que a publicidade sexa veraz, legal, honesta e leal. Porque a publicidade importanos a moitos. Autocontrol, traballamos por unha publicidade responsable. O matrimonio séntalle moi ben a Amparo. Desde que casou, eu vexoa máis tranquila, máis serena, máis calmada. Era pouco esfolalo. Algúna vez a túa moza falou tanto contigo?
Non, a verdade que non, Pois eu nunca vin a meu mozo tampouco tan falangueiro. A ver, Agustín, quen é a muller máis atractiva do mundo? Julia Otero. Vedes que vos dixe? Que lista es, Carlota. Non tanto como a miña Cheche, pero tes o teu a que si. Para, como a miña Cheche é a Cheche de Luís, a miña é a miña moza. Xa non, Luís, corto contigo. Acabamos. Agustín, quero o divorcio. Ola a todos, benvidos un día máis á revista Fin de Semana. Se vos lembrades, onte falábamos do momento crítico que están a atravesar as salas de cine aquí en Galicia, así que hoxe como contrapunto escollemos o esforzo que están a facer o sector audiovisual galego pois para producir proxectos de calidade. E para mostra, un botón. Unha produtora da Coruña está a facer a primeira mediometraxe sobre as incursións romanas en Galicia, un traballo meticuloso que estará nos cines contra o final deste verán. Dentro duns minutos contamos vos moitas máis cousas. Entre mentres, damos unha volta por Corcubión porque aló andan metidos nalgo ben apetecible. Raquel Rosa, bos días. Moi bos días, Lorena. Achegámonos a un dos principais motores económicos da nosa comunidade e facémolo dun xeito moi especial. Preséntovos a iniciativa Come o Mar, que organizan os grupos de acción costeira durante todas as fins de semana deste mes de xuño e en boa parte da costa galega, dende Fisterra ata Guarda. Nela participan uns 500 establecementos con numerosas actividades, dende un mercado mariñeiro ata fins de semana con actividades mariñeiros, roteiros de petiscos ou isto que estades vendo, este obradoiro gastronómico que estará aquí ata máis ou menos as 3 da tarde e no que poden participar todas aquelas persoas que se acheguen porque é de balde e poderán aprender receitas coas que elaborar os produtos desta zona, trucos para que esa comida que se quede boa, ese vos sodes máis de traballar ou sodes preferides máis comer que traballar, non vos preocupedes porque tamén podedes vir ata aquí e poderedes elexir peixes como estes que teño aquí neste establecemento, tamén volo cociñan e incluso podedes probalo, así que nos imos quedar aquí esta mañá e imos meternos de cheo na cultura mariñeira. E de seguro que cando ides facer a compra atopades cada vez máis un texto nos envoltorios dos produtos que pon sen glute. A moitos non lles di nada, pero a un de cada 10 aproximadamente, unha de cada 10 persoas collo cun sorriso, sobre todo se non é moi caro. Para os celíacos facer a compra é toda unha aventura que hoxe imos compartir con eles. Imos de compras, pero non vai ser a típica compra, vai ser a compra de Gloria. Gloria, que ten de especial a túa compra? Que é unha compra para unha persoa celíaca. Imos comprar sen glute. E que diferencia hai así, basicamente, a priori, entre a compra que podes facer ti e a que pode facer outra persoa calquera? Sobre todo, imolo ver ao final no precio, que vai ser unha diferencia de precio por comprar produtos especiais sen glute. Bueno, pois vamos coller as cestas para facer a compra, o que che propoño, para ver a diferencia, esa da que nos falabas agora, imos facer dúas compras. Unha é a que vai a facer Gloria, que vai ser específica de produtos sen glute, e a outra unha compra normal, a que faría calquera persoa que non teña un problema celíaco. Imos. Temos produtos que si están mesturados, por exemplo, case todos os supermercados, pero neste en concreto, pues, por exemplo, na sección de galletas podemos topar galletas sen gluten, na sección de cerveza podemos topar a cerveza sen gluten. Esta é a sección de produtos dietéticos que imos comprar aquí. Pois imos a comprar o pan. Aquí temos varios tipos de pan, eu o que levo este ou este pan de molde. Entón, é o que imos a coller, pan. Unha barra de pan rústica. Unha barra de pan, pois normal, como a que compraría... Que pesa? Que pesa, espera, non sei onde o pon. 275 gramos. Vale. Imos comprar unhas conservas. Como é un dos produtos pois, que non etiqueta sin gluten, teño que mirar na nosa lista de alimentos.
Iso que agora que estás, contanos o que estás facendo. Teño unha aplicación móvil onde temos descargada a lista de alimentos e para os celíacos e facilítanos pois as marcas de alimentos que nos podemos consumir e que sabemos que son sin gluten. Estes mejillos pois sí que tería que comprobar se a marca ven na nosa lista de alimentos. E sí, neste caso sí que ven na lista de alimentos. Vale, bueno, pois aquí imos collernos tamén para a nosa compra. Aquí podemos coller calquera porque non está etiquetado especificamente como produto para celíacos, non? Bueno, vamos coller o mesmo produto, entón, para que non nos altere o resultado. Perfecto. Vale, continuamos noutra zona. Bueno, ahora vamos coller algo de bebida para acompañar. Eu vou coller unhas cervezas sin gluten para acompañar, eso mismo. A ver. Vou coller unha. Aquí están misturadas co resto da... Sí, temos na sección de bebidas en estar, é dicir, están xunto cas outras bebidas e todo igual. Vale, pois vou coller outra para min das normais. Esta, por exemplo, non? Pois agora vou coller o pan que me falta para equiparar as compras e logo contrastamos a ver se coinciden os prezos ou se hai moita diferencia. A ver, pan artesán, aquí. Unha barra de pan artesán máis ou menos do mesmo tamaño, non? Sí, por aí será. Alrededor de 300 gramos. Sí, por aí andará, sí. Vale. Pois vamos pagarlo. Cando queráis. Hola, buenas. Hola. Pois vamos agora a comparar como foi a compra.